Foron moitos os temas abordados no encontro celebrado esta mañá no Auditorio Vallinclán coa presenza do deputado no Congreso Néstor Rego, a parlamentaria autonómica Rosana Pérez e a candidata nacionalista alcaldeada pobra Amparo Cerecedo, xunto con representantes do sector pesqueiro. Os responsables políticos debullaron as numerosas iniciativas presentadas tanto a nivel autonómico como estatal relacionadas co mar. No que atinxe exclusivamente a pobra, destaca a realización dun estudo de correntes para a mellora da productividade dos bancos marisqueiros. A necesidade de que a Consellería de Mar leve a cabo os estudios necesarios para facer unhas canles no porto comercial precisamente para que a dinámica das correntes que en este momento está absolutamente estancada non impida a productividade dos bancos marisqueiros, tanto dos areos como principalmente do dos raposiños. Ben, a este respeito, por iso decía antes, eh, tivemos éxito, aprobouse aquela iniciativa e pouco despois a Consellería do Mar licitou os estudos. Pero claro, estamos a falar do ano 2021. Neste momento estamos no 2023 e seguimos sin saber que conclusións tuveron aqueles estudos e cando e como se vai a realizar esa obra. Entre as iniciativas debatidas no Congreso figura a demanda de axudas para asumir a suba dos carburantes, a reclamación do aumento das cotas pesqueiras ou a garantía do mantemento da actividade do complexo mar-industria na costa galega que pon en risco a lei do cambio climático. BNG pues, combateu por todos os medios defendendo que se quitase da lei de cambio climático e que en todo caso si se quería facer unha regulación pois pues, que se fixese cunha modificación da lei de costas pero xa denunciamos que o problema é que quen goberna en Madrid e quen ten a maioría para legislar Pois Debe parecer que toda a costa é como o Mediterráneo, que aquí a ocupación de costa é con complexos vacacionais e hoteleiros e non con actividades productivas que ademais son sustentáveis como as que teñen que ver con, con, con o complexo mar industria. Os nacionalistas destacaron tamén as emendas que conseguiron introducir na nova lei de pesca como a elaboración dun catálogo de enfermidades profesionais da pesca e do marisqueo, o fomento dos convenios colectivos que garantan mellores condicións laborais ou a habilitación dun sistema que permita votar os mariñeiros embarcados.